O Museo das Peregrinacións, no que hoxe nos atopamos, é, sen dúbida alguna, un marco incomparable para presentar a nosa festa máis emblemática e internacional. Se nos desen a escoller un lugar mellor, estou convencida de que non o atoparíamos. Baixo estes soportais, na fermosa praza de Praterías, ante a imponente fachada da Catedral de Santiago, testemunho fiel dos miles de visitantes, peregrinos e turistas que a visitan, é un privilexio poder traer un ananco da nosa historia e amosárbola, peregrinando dende Bayona, igual que o fixo a noticia do descubrimento da América. Nesta celebración a parte cultural ten unha importancia, sempre ten unha importancia fundamental. Primeiro, porque o escenario que da propia vida de Bayona é ese escenario principalmente da zona bella, que como saberán vostedes está declarada Conxunto de Interés Histórico-Artístico desde o ano 1993, precisamente coincidindo co quinto centenario, coa celebración naquel momento do quinto centenario da arribada. Bayona foi un dos primeiros concellos turísticos, uno dos primeiros de destinos IPTER, uno dos primeiros en acadar ser Quality Coast. En realidade cuidan moitísimo o destino como turismo e sobre todo a calidade. Para nós é fundamental el poder seguir tendo distintas accións que rememoran fitos importantes como son estes, pero ademais convertirlos e compaxinalos con as visitas a toda a zona das Rías Baixas, sobre todo ao destino Galicia. É un soño que se desperta esas emocións, crea sensacións e, como non, estimula os sentidos. Os esperamos a todos dentro de moi poquinho, escasos de días, en Bayona, unha villa marineira que realmente o que quere é seguir siendo eso, unhas raíces marineiras, pero sobre todo poder, con calidez e con cariño, recibir a esos miles e miles de visitantes, en este caso non serán peregrinos, pero sí visitantes, que como todos sabemos fan, e sempre cualquier persona que nos pode visitar o que vai a hacer está obligada a repetir, porque non pode ser de outra maneira.